Alcalde, concelleiros, concelleiras, autoridades veciños e veciñas de Ponteareas, boas tardes. Xa sei que estamos, pois con moita calor, que estamos moi apretados, que estamos moi xustos no novo salón de sesións do Concello de Ponteareas, pero queda o consolo, sobre todo, de que hoxe estamos co aire acondicionado de man e o ano que ven imos estrear o novo auditorio Reveriano Soutullo remodelado íntegramente, e será tamén unha boa festa que pode coincidir co Corpus Christi. Así que, hoxe xa lles digo que, vai ser cortiño, e o primeiro que lles quero pedir é que apaguen os seus móviles, sobre todo os concelleiros, concelleiras, alcalde e demais políticos, porque sempre o levan acceso e despois sona en calquera momento. Hoxe non sei se se decataron, pero fomos primeira plana en todos os periódicos. O noso corpus foi onte punto de máximo interese para todo o mundo. Expectativas que rebasaron todos os límites previstos. As alfombras do corpus, camiño de seren coñecidas en todo o mundo pola súa arte diferenciada, que iso é importante dicilo, desencadearon un abraiante fervor nos milleiros de visitantes que se achegaron ata Ponteareas. E os máximos responsables están hoxe aquí. Son os responsables dos feitos, os alfombristas, moitos deles anónimos, pero coñecidos de todo o pobo. Incontable o número de visitantes, milleiros e milleiros de persoas a noite e a mañá do Corpus. As cifras abraiantes. Baste sinalar que ían na procesión máis de 40 nenas e nenos que fixeron a primeira comunión nestes días. A escaseza de flores, os alfombristas botáronlle enxeño e realizaron tapices moi elaborados e con moito traballo. Foi unha noite dura, choveu ás veces, regou coas súas pingas, pero tamén foron moitos días de esfollar materiais nos portais. Foi o ano da incorporación dos nenos da Escola Municipal de Alfombristas, o percorrido da procesión do Corpus coa súa pequena aportación deseñada e feita por eles mesmos íntegramente diante do Auditorio Reveriano Soutullo. Houbo unha chuvia de pétalos inesquecible, unha participación de fieis na procesión que non se lembraba dende hai tempo. Foi o ano, penso eu, da recolleita dos froitos coa estrea da declaración para o Corpus de Festa de Interese Turístico Internacional. Foi o ano, despois de algúns anos atrás de ausencias notables, de que o presidente da Xunta voltase a presidir a procesión de Corpus de Ponteareas, dándolle a categoría que lle ven dada dende hai máis de século e medio. A partir de agora será tempo de pensar, tempo de teimar en como engrandecer aínda máis o Corpus e darlle pulo internacional, unha tarefa que implica a todos. Temos que pasear o Corpus de Ponteareas polo mundo, para que logo o mundo visite o Corpus de Ponteareas. Un milagro que non vale contalo. Hai que vivilo para crelo, e ademais ano a ano. E tamén entre todos, empezando polo Concello, temos que loitar por conquerir que o Corpus, a partir de agora, sexa tamén incluído na lista do Patrimonio Inmaterial da UNESCO. Esa pode ser a nova meta, xunto co Congreso de Cidades Alfombristas e a participación indiscutible xa no Xacobeo 2010. Así que agora, amigos, veciños e autoridades, imos premiar esa laboura indecible dos alfombristas representados en todas as rúas, en todos os tramos. A Corporación Municipal, en sesión celebrada o pasado día 12 deste mes de xuño, acordou conceder as medallas de prata do Corpus 2009 as seguintes persoas polos tramos alfombrados que vou ir indicando e que o alcalde vai facer entrega das mesmas. Principiamos pola alfombra da Orotava. Recolle
o medallista Nicolás Rodríguez Delgado. Praza de Bugallal, recolle a medalla dona Pilar Emiliana Arias del Pozo. Rúa de Oriente, dona Olga Soya Lemos. Praza Maior, primeiro tramo, recolle a medalla don Víctor Manuel Aguiar Sobral. Praza Maior, este ano recolle a súa medalla dona Teresa Porto Cebreiro. Cruceiro de San Gregorio, entrega a medalla o alcalde a don José Claudino Alonso Bastos. Rúa dos Ferreiros, primeiro tramo, recolle dona Asunción Rodríguez Rodríguez. Pola Rúa dos Ferreiros, San Roque, recolle a medalla don Armando Pereira Presa. Rúa Doutor Fernández Vega, Fonte do Baratillo, recolle dona María Dolores Rodríguez Martínez. Dezaseis tramos dos que hoxe estamos entregando as medallas do Corpus aos alfombristas. Doutor Fernández Vega, segundo tramo, recolle don José Antonio Figueroa de Dios. Doutor Fernández Vega, Cantón de Boavista. A título póstumo, recolle, a título póstumo se lle entrega a don Ángel Pérez Cotón. Recolle un dos seus familiares.
Rúa Reveriano Soutullo a Castiñeira. Recolle dona Purificación Prego Martínez. Rúa Reveriano Soutullo, a alfombra da Asociación Veciñal Pena do Equilibrio de Arcos. Recolle dona Antonia Cuevas Expósito. Seguimos na Rúa Reveriano Soutullo, a alfombra das Monxas. Recolle dona Sara Vázquez Fontán. E Rúa Reveriano Soutullo, deste tramo, recolle a medalla dona Alicia Bouza Espina. E por último, que non, por ser o último, non deixa de ser primeiro, o tramo da Avenida da Constitución a Xiralda. Recolle dona Ana María Fernández Vilas. Ben, agora vai ser quen nesta festa de todos nós na casa hoxe, vai ser quen de dirixirse a todos vostedes, o alcalde de Ponteareas, don Salvador González Solla. Ben, queridos medallistas, alfombreiros todos, compañeiros de corporación, señoras e señores, este acto anual de entrega das medallas do Corpus Christi representa sempre unha cita entrañable, pois ofrécenos a oportunidade do encontro amigable entre os veciños de Ponteareas e de rescatar do anonimato aos verdadeiros artífices da nosa festa do Corpus Christi. Desta festa da que todos nos sentimos íntimamente como esa amigante cita que por unhas xornadas remove o noso espírito e transforma a nosa vila. Unha vez acabado o recoñecemento da nosa festa do Corpus como festa de interese turístico internacional, compre non parar. É hora de iniciar unha nova indaina, un novo proxecto, lograr que esta festa do Corpus Christi Pontareán figure na lista do Patrimonio Inmaterial da UNESCO, na categoría de usos sociais, rituais e actos festivos ou na categoría de técnicas artesanais tradicionais. A festa do Corpus Christi é un patrimonio cultural de carácter inmaterial e efémero, pero vivo entre os veciños da nosa vila, transmitido de xeneración en xeneración polas xentes de Ponteareas que constantemente recrean esta tradición que agroma, nunca mellor dito, da súa interrelación co entorno natural, do que toman os materiais para esta obra artística que crea entre os veciños de Ponteareas un sentimento de identidade común que continúa no tempo e que potencia a creatividade das nosas xentes.
O Corpus Christi de Pontareas é unha expresión do patrimonio cultural que cada ano volta con forza renovada, recreándose constantemente como expresión da súa vitalidade e asombrando a todos cantos o contemplan. Onte, as nosas prazas e rúas alfombradas congregaron de novo a milleiros de visitantes que contemplaron con admiración este prodixio patrimonial que expresa coa súa fugaz beleza o patrimonio e o arduo e longo traballo dunha sabiduría secular, o vigor, a potencia, a gozosa perduración entre os veciños de Pontareas desta expresión da cultura popular de Galicia. Gracias, alfombreiros de Pontareas, por conservar este extraordinario patrimonio cultural que a todos nos enriquece e que esta obra mestra sexa unha das máis importantes a nivel internacional. Hoxe nos reunimos aquí neste acto solenne e xa tradicional na programación das festas do Corpus para honrar a estes alfombreiros que ao longo de tantos e tantos anos teñen traballado anónimamente a prol da nosa festa, nos portais desfollando horas e horas, nas rúas estendendo mirto e flor, por los carreiros ou polas estradas rebuscando material para a alfombra da súa rúa, un traballo esforzado, cheo de ilusión, pero tamén de tesón e de empeño, realizado de xeito anónimo e completamente altruista por amor ao Santísimo Sacramento, pola súa querencia a esta festa, polo seu agarimo cara a Pontareas e as súas tradicións. Estas medallas que hoxe vos entregamos queren expresar de xeito oficial a débeda de gratuitidade que todos os cidadáns de Pontareas temos cos nosos alfombreiros, cos nosos veciños que ao longo de moitos anos, coa súa constante dedicación á confección dos alfombrados florais, teñen contribuído como poucos a forxar o carácter e a identidade do noso povo. Permitídeme que repita hoxe as palabras que hai uns anos pronunciaba neste mesmo acto, pero que seguen tendo plena vixencia e máis nestes momentos concretos da vida do noso concello. Hai unha grande lección que todos vos, ben queridos alfombreiros, nos dades cada ano. Vos sodes os custodios do cerne de Pontareas, das nosas sinais de identidade, pero tamén sodes especialmente unha lección de como acadar unha meta, de como traballar nun proxecto común por enriba das diferencias, de como lograr manter acesa unha ilusión conxunta na vosa fe, na vosa dedicación ao Corpus, no voso esforzo altruista e xeneroso. Temos todos, comenzando polos que desempeñamos responsabilidades políticas e sociais, unha permanente lección, unha constante chamada á responsabilidade e non desfalecer no traballo e a superar as dificultades. Vaya por diante o compromiso de toda a corporación a traballar de arreo por e para o Corpus de Pontareas. Gracias, queridos alfombreiros, por este traballo de tantos e tantos anos a prol de Pontareas. Gracias tamén a nosos ben queridos irmáns da Orotava, pois logo de tantos anos creo que non podemos chamarlle de outro xeito. E gracias a todos vostedes pola súa presencia neste acto que patentiza o noso común sentimento cara ao noso Corpus e a amistade que preside todo o traballo comunitario que fai posible a nosa festa do Corpus Christi. Moitas gracias e as máis sinceras felicitacións a todos os alfombreiros. Moitísimas gracias. Agora vaise a dirigir a todos vostedes, todos os medallistas e todos os alfombreiros medallistas deste ano, pois unha alfombreira precisamente. Pero antes quero pedir a todos os alfombristas e todos os medallistas deste ano, os 16 medallistas deste ano, que unha vez non se vayan, non se movan por unha razón moi sinxela, porque temos que facer unha foto para a historia do Corpus, así que despois se son terminables quedan e xa lles diremos, como non estamos no auditorio, xa lles diremos como facemos esa instantánea de grupo. Bueno, moitas gracias. Agora
Deixos con dona Alicia Gonza Espina. Buenas tardes a todos. Señor alcalde, autoridades, concelleiros, amigos da Orotava, veciños de Pontareas. En nombre de todos os alfombristas e no meu propio, moitas gracias por esta medalla que nos honra. Os amigos da miña calle, gracias por designármela. Eu son unha simple colaboradora do Corpus. Con frecuencia se dice: se es donde se pace y no donde se nace. Estoy emocionada. Yo, que soy asturiana de sangre y de corazón, nací Nací en San Tirso de Abres, un pequeño pueblo del occidente asturiano, donde la desembocadura de mi río Beu se junta con la ría de Ribadeu, muy cerca de Castropol, lugar que alguien relacionado con nuestra villa llevó la tradición de las alfombras florales. En mi plena juventud, en el 1970 en Suiza, conocí a un puentariano, Luciano, amante de su pueblo como el que más. Me contaba de las alfombras de su párroco, y me hablaba de su párroco don Enrique, de quien había sido monaguillo y de que le hacía llegar la revista Lonxe da Terriña. Cuando por primera vez vinimos a Galicia, conocí a toda la familia del antiguo Hotel La Primavera, cuyo letrero aún hoy cuelga en la fachada de nuestro negocio, dando continuidad a este nombre. Nada más bonito relacionado con el arte floral. Hace 29 años nació nuestra alfombra. ¿Cómo nació? En una de las comidas familiares de la que mi suegra Carmen nos reunía, empezamos un poco en broma y un poco en serio, porque no hacemos una pequeña aquí delante. Así empezó a surgir la vena artística de estos tres hermanos. Rafa, cabeza pensante, daba vueltas a todo como si de una forja artística se tratara. Miguel, silencioso, capaz de hacer a mano alzada el ángel de la guarda o cualquier expresión bíblica. Luciano, paciente, creativo y meticuloso. Tusha, el ejemplo de la moderación y el buen hacer. Y por allí andaba yo, enamorada del mundo de las flores y diciendo: ¡qué trabajo! ¿Quién va a hacer esto? Y así vamos. La primera alfombra, la Cruz de la Victoria. Iban a ser 10 metros y se convirtieron en 36. Los pocos vecinos que vivían en el edificio Candeira se volcaron y nos ayudaron. Nos reíamos mucho. Todos querían ir a deshojar. Los niños de unos y otros se dormían en el mirto y en la mimosa. La alfombra se convirtió en un tapiz gracias a la ayuda de todos. En nuestras retinas, en nuestros corazones, aún perdura el recuerdo de la alfombra dedicada a nuestro patrón San Miguel, así como los nombres de todos aquellos músicos y escritores que dedicaron su obra al Corpus Christi. La creación, la vida del apóstol Santiago, Adán y Eva en el paraíso, la visita de los reyes de España y de Noruega a Santiago de Compostela, donde su majestad la reina nos hizo el chapó. La visita de Juan Pablo II, el viaje a la isla de Guay, a Italia, a México. Año tras año hemos vivido el paso del Santísimo en medio del olor y el significado de las flores. La mimosa, que significa amistad, el mirto, que significa amor, el clavel blanco, que significa talento. Estemos unidos, tiremos hacia adelante. Los niños que antes se dormían entre las flores y entre los mirtos, ahora ya son mayores. El Corpus es magia, es sacrificio, es afición, es diversión. En este apartado final quiero elogiar con mucho cariño a nuestro cocinero y tertuliano Carlos Groba, dirigente y positivo, a las chicas del Orden y el Café, a Isabel Mucha
a Glorita, a Tuxa, a Elvira, a Mari, a todos, a todos. Estos son los pilares de nuestro tapiz. El antes y el después de Herminio, que nos enseñó a todos con su fortaleza el ejemplo de que la vida es maravillosa. Hemos vivido momentos difíciles. Quiero recordar a todos aquellos que de una forma u otra ya no pueden estar con nosotros y han colaborado con nosotros siempre de una forma u otra en las fiestas del Corpus Christi. Nuestros corazones están con ellos. Amigos todos, mi padre me decía, hay que ser agradecidos, y eso es lo que estoy yo, agradecida a este pueblo. Muchas gracias a todos. So the world is right.